A Asociación de Empresarios da Pobra, Azul de Portosín e a Hostalería de Ribeira únense para promover os produtos do mar. Os tres municipios degustarán diferentes propostas de mexillón, anchoa e atún durante 6 xornadas. De Pobra a Portosín, Tapeando polo Mar é unha nova iniciativa que xorde da colaboración entre a Asociación de Empresarios da Pobra e Azul de Portosín, na que tamén se une a Asociación de Hostalería de Ribeira. Este proxecto desenvolverase o 16, 17, 30 e 31 de maio e o 6 e 7 de xuño nas tres localidades e con el búscase promocionar o que son as tapas de Pobra do Carmiñal a Portosín, incluye Ribeira. Os bares todos da contorna, da zona, vamos a poñerlle tapas de mexillón, de anchoa e máis de atún. Promocionamos o produto local e poñémoslo de aperitivo aos clientes. É unha tapa que non se pode cobrar, pero vamos a dar un pouco de vida á hostelería. Non o facemos o 24 e 25, xa que na Puebla temos un torneo de fútbol e máis a regata de España de remo. Desenvolverase a vez nos tres concellos, onde se poderá degustar un produto de cada vez e inaugurarase este venres día 16. Co conselleiro do mar, aquí na Puebla, e pasounos un detalle, que viña Isa Gaciño de Azul de Portosín e pideulle a directora de pesca si lle iba ali tamén. E claro, traemos o conselleiro á Puebla, levamos a directora a Portosín e Ribeira non lle íbamos a levar a nadie, pois tamén levamos a outra directora, a Marta Villaverde. E por eso o que facemos é un evento cas food trucks destas de Sabor a Mar. E acudirán tamén clubs deportivos e asociacións como as amas de casa ou os motoclubs. E preparamos os distintas tapas, o mexillón na Puebla, o atún en Ribeira e a anchoa en Portosín. Van a ser 3 fines de semana dos cales lle vamos a dar a cada bar, a cada restaurante 10 kilos deste produto e eles póñeno de tapas como lle dé a gana, tapas variadas. Se queren meter o mexillón en escabeche, se o queren facer ao vapor, como eles queiran. Cada restaurante ten para escoller. Vamos a traer tamén os días eses que nos veñan as autoridades a inauguralo no sitio, uns gaiteiros. Ademais de contar coa presenza de diferentes chefs. Aquí na Puebla vai nos vir Ramón Mon o do Miramar, en Portosón, en Portosín, vai nos ir Nel o do Nordestada, e en Ribeira vai nos ir Nachiño o do Áncora. E, bueno, espero que lle guste a toda a xente, vámolo promocionar e tirar para adiante, que é o que necesitamos nesta comarca. Nesta primeira edición de Pobra a Portosín, Tapeando polo Mar, participarán 45 establecementos dos tres concellos, 17 da Pobra, 20 de Ribeira e 8 de Portosín.